Ola, eu son José Antonio Sumai, o director do IES As Fontiñas. O IES As Fontiñas é un centro público en Santiago de Compostela de ensino secundario e FP. Na actualidade contamos con máis de 700 alumnos de toda a localidade e máis da contorna. A nosa oferta educativa é o bacharelato por unha parte e dentro da FP ofertamos 3 familias profesionais. Dentro da familia profesional de Administración e Xestión temos o ciclo superior de Asistencia e Dirección, o ciclo superior de Administración e Finanzas, o ciclo medio de Xestión e Administración e o ciclo básico de Servizos Administrativos. A familia profesional de Edificación e Obra Civil consta do ciclo superior de proxectos de edificación e o ciclo superior de proxectos de obra civil. O ciclo superior de proxectos de obra civil tamén ofertamos na modalidade de FP dual. Así mesmo, dentro da familia de industrias extractivas, temos o ciclo medio de excavacións e sondaxes que se oferta en modalidade dual. Dispoñemos dun conxunto de empresas colaboradoras que temos para o ciclo superior de proxectos de obra civil, empresas que se dedican ao urbanismo, á topografía, ás intervencións no territorio e aos servizos urbanos. Pola parte das empresas que colaboran con nós no ciclo medio de excavacións e sondaxes, temos empresas que se dedican a excavacións, movimentos de terra, intervencións no territorio en xeral e tamén empresas de sondaxes e perforacións. Dispoñemos de aulas e talleres prácticas dotados coa última tecnoloxía, tanto a nivel de hardware como de software. Intentamos que o noso software este o máis actualizado en consonancia co que utiliza o alumnado nas empresas e, ademais deso, contamos cun profesorado especializado e que está en continuo proceso de formación precisamente para chegar aos requerimentos que necesitan as empresas da nosa contorna. Na actualidade estamos a desenvolver o proxecto Erasmus, no que mandamos alumnado e profesorado a países de toda Europa para que melloren na súa competencia lingüística, pero tamén a formación con empresas de ámbito europeo. É moi habitual nos premios de FP que das dúas familias profesionais ter alumnado participante que ten gañado estes premios e, en xeral o feedback que temos das empresas é moi positivo. A porcentaxe de inserción laboral é moi elevada nos ciclos de edificación e obra civil, xa que temos máis empresas que nos solicitan tanto prácticas durante o procedimento da FP dual como incluso alumnado recién titulado para incorporar as súas plantillas. A nosa vocación é formar o alumnado para o traballo, para incorporarse unha vida profesional plena e para ter tamén as ferramentas mínimas necesarias para poder medrar no futuro dentro desa empresa e poder seguir formándose, xa que sabemos que a formación debe ser unha formación continua. Nese sentido, a nova lei vai incrementar as horas de traballo na empresa como modalidade formativa de unha FP dual. Anímovos a vir ao IES As Fontiñas para formarvos tanto profesional como persoalmente. Creo que aquí podemos darvos a oportunidade que merecedes, unha oportunidade de traballo, tamén de formación, de coñecer empresas, de coñecer un profesorado que vos vai axudar na vosa trayectoria formativa, tanto dentro do centro como no inicio da vosa trayectoria profesional. Dar un saúdo a todos os seguidores e seguidoras do canal FP, dende o IES As Fontiñas. Esta é a vosa casa e por aquí estaremos para o que necesitedes.